Pero vai xa sabes que van así paquetes, pero sigues quitando os mínimos sitios sempre. Sigues quitando aí do barreiro, mas sempre. Vas comer a fábrica xa non paquete así. Bueno, xa vistes ali, non? Bueno, agora primeiro vamos facer o pelouro, que se chama, que é unha bola de barro que se fai para depois traballar. Então, cando empecé como vistes ali. Amasaba o barro a quen me estaba enseñando. Mas aqui tem que ser unha peça. Estes, bueno, un baixo ten unha roda grande que chamamos o campo e aí damos o pé esquerdo. Agora, primeiro antes de fazer a peça teño que centrar o pelón. E vamos tirando así para arriba, também para quitarlle o aire que pode ter. E agora xa volvemos a baixar. Agora centrado, xa se pode estar a fazer a peça. Isto que fixen agora, parece que non fixen nada, leva-che máis ou menos un mes a aprender a fazer isto. Só o central, non? E agora xa vamos abrindo. Non hai que mudar demais tampouco. E é o suficiente como para poder traballar ben. Agora vou facer unha potiña. Agora xa vou ir subindo, vou ir subindo as vías de man que se chama, non? Agora a man esquerda vai con mandos por dentro e por fora vai a man dereita. Entre as duas vou subindo así. Vou subindo pouco a pouco. Se me quedo aquí, por exemplo, despois continuo desde onde me quedei hacia arriba. Para levar a peça uniforme por todo. Aqui só me deixo isto. Se subo outra vía tamén. Eu aproveito sempre a lamuxa que faço, a lamuxa esta. Para botalo por fora, e mesmo molhado botar isto, para que non ablande. Agora volvo outra vez, para o mesmo. Un pouquinho bacana, non? Agora xa lle vou pasar a cana, que a cana o que fago é alisar a peça e dar xa a forma definitiva das mãos das cobertantes. Desde corto ao medio e fago dúas canas en cada cacho destes. Corto ao medio dou esta forma para trabalhar. Agora, pois que a cana, faço o mesmo que fixen com a mão, pensando que a cana vai por fora agora. Parche por aquí, cambio de lado da cana, para que sea esta parte que me vai por fora, se non así pode non. Agora volvo outra vez e xa vou definindo un pouco máis a peça. Unha parada, vou sigo.
baixamos un vivo, que se chama. Isto que sale así un vivo. Fago o mismo, pero hacia abaixo. Con iso que fago é baixar a peça un poquinho máis por dentro e aquí terminando a viada. Non sei se vai baixando por aí, non? Estes son os dedos por aí. Agora xa, todas as pezas tradicionais, ou casi todas, levaban o que se chama o hospital. O hospital, isto vai se quedar caspita que se chama, claro, que é unha cana, pero plana. É igual que esta, pero unha maneira diferente da peza tradicional de outros lugares será tamén polo hospital. A parte das formas e tal. Isto ao xirar, vibra e falle unhas liñas. Mentre xira non o vedes, Só ides fungar, non? Se funga, aquí me toca dentro. E pode ser así ou cruzados, que se chama embarillado. Así. Sí. Vamos aí paso o pano, este é un cacho de coiro. A parte do pelo é a parte máis suave que vai con barro. É para lixar isto que queda é para lixar. Aí para as xaxas. O barro un pouco máis blando que este, que faço de xaxas. Agora aproveito isto que me sobrou de traballar a peça e amasamos un pouco. Esta era unha decoración ancestral que se tiña parte da decoración que se fai ca pluma de jaliña, porque non sei se veste por aí de pezas dibuixadas, non? Estes dibuixos fanse con unha pluma de galiña, a maneira tradicional, que non vale calquer pluma, obviamente vale unha ou dúas de cada lado, dependendo se és todo o diestro, podes non vale ou... Esa decoración fai cando a peça xa está seca, antes de cocer. É unha pluma que está na punta da ala, pero non está nin por a parte de arriba nin por a parte de abaixo do cote. É unha pluma que hai así por medio. Cando cantas chegamos a casi 2000 personas aquí, agora somos, non sei se chegamos a 500. En cada casa, nesta casa, había 3 rodas, 3 soleiros. Na cara dali había 2. O mínimo, en cada casa, agora 2 soleiros. Non todos eran oleiros, claro está, non? Pero a maioría, aunque tiveran unhas vacas e tal, eran oleiros. Pero agora aquí teñen que salir as casas. E a decoración, aí vamos enseñar como é a decoración, sabes tú. A decoración con plumas, vais así. Pluma. Isto é barro fino, barro daqui tamén, Cando facíamos unha peza con este barro, que chaman escamento, decorábase con barro fino. E ao revés, cando facíamos unha peza de barro fino, decorábamos con este barro mezclado con azúcar, que dá así un tono tirando, non a rojo, pero bueno, parecido, para que destacaran as pezas, non? Agora non, que xa hai moitos engorros, moitos colores, pero antes era o que tínhamos. Isto si é unha cousa así, por exemplo. Cando está a peza seca, xa. Más ou menos, así unha cousa rápida para pinxar as balas. Vale? Decoramos así.
que é a parte erótica do. Hai vezes cando hai así discusións, sobre todo as señoras, son máis pillos que os homens. Ai, Manoliño, como lle das a tal? Non sei ver agora porque... Bueno, pois así é bo do estilación. Parece que agora xa pedí juego antes de que me empecen a vacilar, pois xa me agora indo aplanando. Eu se pajar as asas mañán, por exemplo, o rascaría e onde lle vou pajar, botaría a lambuxa para pajalas, para pesolar a mão. Neste caso, como xa lle fajo ao rei, non fai falta. Pongo outra aquí, de frente. E a asa pode romper por aquí, por aquí e por aquí, pero onde está pegado, de aí non se está. E aquí pasamos unha listiña blanca na máis para que está con pouco aquí. É isto. Água. Agora levarías, bueno, aquí teria unha tabla, levarías para arriba para o fumeiro para que fora secando.